Declarada festa de interese turístico, o sábado celebrouse no municipio de Boiro o día grande da tradicional Romaría de San Ramón de Bealo. E como cada ano, os festexos contaron cun programa do máis variado e para todos os gustos. Para nós é un orgullo, a verdad que é unha romería moi devota e se conxuga moi ben cos devotos, cos romeiros, e a verdad que para nós é un orgullo, é unha festa que vai a máis, innovando e mellorando a festa para que sea todo un éxito. E, bueno, vemos que vai cada ano a máis e hoxe coincidindo con sábado e pois muitísimo máis, claro. Ata Boiro acercáronse veciños de todas as idades para cargar coas imaxes de San Roque, a Virxe das Dores, a Milagrosa, San Pedro e, por suposto, de San Ramón. Unha festa que ten moita historia. É unha festa que ten máis de 250 anos de tradición e queremos que siga así e que a xente cada ano se anime máis a disfrutar desta romería. A Comisión de Festas está encargada de todo, o Concello colabora no que nos soliciten e como vedes o resultado pois é moi bo, hai un montón de xente que cada ano se anima máis. Patronas embarazadas, San Ramón é a ocasión perfecta para desfrutar da gastronomía galega, de música en directo e dun día en familia. Porque San Ramón de Bealo é unha romería de 7 estalos, entón hai que vir todos os anos aquí. E como conta a lenda, se queres un fillo varón hai que vir a San Ramón, eso mismo. Este ano os festexos incorporaron algunha novidade, como a instalación dun punto violeta para loitar contra as agresións machistas.